vistas ao mar, gastronomía, coctelería e ata música en directo. Esa é a receita perfecta para disfrutar do verán. E todo isto é o que ofrece este chiringuito de Sinás. Considerado un dos mellores chiringuitos de España, este espacio é o lugar ideal para descansar e relaxarse durante esta época estival. Eu creo que facemos as cousas pois con moito cariño e a xente que ven aquí, o que lle digo aos camareiros, que traten a xente sempre ben, cunha sonrisa e intentar que a xente que veña pois que o disfrute. Despois estar colocado nunha situación que ten, eu creo que tamén influye moito, porque a verdad que é un paraíso, sobre encima do mar, é unha maravilla a situación que ten. E despois damoslle pois moitas cousas a xente, facemos música en directo tamén todos os sábados. Entonces a xente ven, pode vir a tomar algo vermudo polo mediodía, se non queres pois estar pola noite, pois os que veñen pola noite teñen concerto, poden tomar copas. Eu creo que a variedade e despois que é moi familiar. O que naceu como unha idea entre amigos foi crecendo ano tras ano, ata converterse nun referente. Este chiringuito nace cuando hacíamos fiestas en la playa con 17 años, con la gente que venía de turistas, los amiguetes. En esta playa pues hacíamos hogueritas, tocábamos la guitarra y a raíz de ahí pues un año se me ocurrió preguntar si se podía montar un chiringuito pues para sacarme unas pelas para el invierno y no tener que andar a pedirle a mis padres. Entonces fui al ayuntamiento, pregunté si se podría instalar, me dijeron que sí, hablé con una empresa de Laos que de aquella era Mico. Le dije si me podían montar ellos, si me podían dejar el chiringuito, me dejaron un chiringuito de poliéster, a mi abuela le robé una nevera de la bodega y después me pusieron el congelador con los helados y nada, pues vendía cervezas de lata y los helados con los amiguetes y a raíz de ahí pues cada año fui evolucionando un poquito más, cada año poniendo más cosas, adecentando el terreno todo y hasta el día de hoy. Este chiringuito é unha parada obrigatoria para moitos. Ademais de contar cunhas inmellorables vistas e cunha gran oferta gastronómica, este establecemento organiza tamén concertos durante todo o verán. Este ano temos como novedade, como hai un par de festivos aí por mitad de semana, temos un par de monólogos tamén para variar un pouco e agora empezamos ao mes de agosto, día 2, o viernes, temos un grupo que é os Gin Tonis, que fan bastante bo show, e entón aí pa aí xa temos todo reservado e a verdad que merece a pena vir a velos. Xa o saben, se este mes de agosto decidides quedarvos polas Rías Baixas, non perdades a oportunidade de visitar este espazo paradisíaco.